E con todo isto que falei do feminismo, do fascismo, de non sei que, e como o coloco en Galicia, vou responder a unha cousa que me preguntaron por aquí persoas en varias ocasións, ou que me, digamos, que me empuxaban a tes que escribir, porque isto que dis te importa, porque todo máis, e como eu destruín o que tiña escrito, que quédame por aí poucas cousas, sí, en cadernos, porque a mí gustame moito escribir á man, rachei e eliminei os arquivos que si tiña destes últimos anos, que eu comezo a escribir no 2022, e decido destruílo. E non nunha routada, senón nun exercicio de soberanía. Cando eu miro as mulleres críticas ao longo da historia, como se silencian, ou hoxe que falei de Rosa Rosá, como ten que saír dos círculos intelectuais, a pesar de ser unha intelectual de primeiro nivel, é unha artista espectacular, podemos dicir, unha intelectual un pouco así completa, no sentido de que ten esa capacidade de escribir poesía narrativa, de manexar o simbolismo, é pintora, é escultora, é unha mente privilexiada, pero ten que sair dai, e iso, mira, o mundo seguiu. E ela deixou aí, pois tamén, un legado que é residual, testemunhal de que ela existiu. Eu, que non chego nin ao nocello desa muller, nun país como a Galicia, pois con un sentimento nacionalista galego de raíz, que xa se apoia nunha xeración onde a presenza das mulleres foi testemunhal, e me toca vivir unha etapa onde me sinto traizoada por ese movimento, que por un lado acolle unha axenda do imperio, unha axenda internacional, unha axenda que nace en Estados Unidos e a integra, é dicir, traizoa eses meus valores do meu país soberano, e acolle tamén unha axenda que desdibuxa o suxeito político muller, todo é así, pois ante esa traizón, sendo eu xa unha ninguén, que desde eses movimentos se me ataca, se me ameaza, se me ridiculiza, faise case unha caricatura de min. Se xa son unha ninguén e me toca esta etapa, di, pois mira, racha todo. E fago desde unha soberanía, desde un amor propio e desde unha busca de paz, paz interior para min. Non é que eu negue que o que eu dixo ou o que eu tiña escrito podía ser significativo. Por exemplo, cando outro día racho parte dos cadros e selecciono, quedo con algúns que para min hoxe aínda me valen, aínda dialogo eu con eles, e pinto en soidade aquí, pechada na miña casa, e dialogo coa arte, dialogo comigo mesma, coa miña potencia creadora. E sigo creando e destruindo e fago o que me dá a gana, porque eu non lle debo nada ao mundo. E ainda que isto foi doloroso para min, porque faz un loito pola muller que habías ser, por pois, que te moveches un pouco neses círculos intelectuais, eu xa en tempos do bipartito, sí, e eu ainda era moi nova, pero sí, estaba aí. Tamén a figura que ti podías ser dentro da política galega. Non quero dicir a participación, eu falo da pertenza a algo maior dentro de Galicia. E as circunstancias internacionais entran en Galicia e a min fanme elexir entre, sí, quero seguir sendo galeguista, daquela valme galleguidá, e quero, sí, adaptarme ou priorizarme de verdade. Eu elixo a segunda opción. O mundo vai seguir virando sin o que eu teño para ofrecer. Mais eu, para min,
son consciente, por exemplo, cando pinto, que eu son unha tipa moi creativa, con unha grande formación técnica, que manexo o simbolismo, e estes días que lía a SES, ela tamén nomea a pintura, di, non podes creer que alguén pinta iso se iso non existiu na súa cabeza. Cando eu falo da viaxe visual polos meus cadros, é unha viaxe que eu fixen. É unha viaxe, podíamos chamarlle espiritual, ou de pensamento, esa espiral de pensamento, a forma na que eu o coloco no lenzo, é maravillosa, é preciosa. A sociedade pode vivir sin iso. Andy Warhol dixo que un artista é alguén que crea algo e sinte a necesidade de darlle á sociedade iso que a sociedade non precisa. Foi algo así, non teño a cita exacta, non? Crea algo que a sociedade non precisa e ten a necesidade de entregarlo. Eu tiven por aquí colgada esa frase, racheina, cando elimino eses arquivos do ordenador e fago un pouco unha limpa, que é un exercicio de catarse. Pensei, eu creo, e voulle levar a contraria ao Andy, que un artista non ten por que entregarlle nada á sociedade. Eu rachei ca necesidade de que a sociedade me dixese: hostia, que bonito que pintas. Hostia, que relatos bonitos. E moito menos ser unha feminista de referencia. É imposible no contexto actual. Un contexto que rachou coa palabra muller, rachou co suxeito político. Daquela, todo iso que eu podo dicir, digo aquí, os vídeos son catarse, e eu sei que me siguen mozas, eu sosteño isto para as que veñen. Pero eu non quero adhesión, non quero ser a súa líder, nin quero unha relevancia especial. Eu quero vivir tranquila. Onte alguén dicía, non? E gravaches vídeos con este calor. Con este calor, eu elixo, por exemplo, quedar na miña casa, reler cousas que teño aí marcadas, estar comigo. Non sei o que vou facer daqui a un ano ou dous. Ao mellor, vólvome á alma das festas todas. Pero, a día de hoxe, eu teño claro que quero estar comigo. Eu non quero empregar o meu tempo en xuntarme con persoas que despois, que ao mellor, aquí, din, sí, e despois necesitan esa adhesión maior. Eu iso non o quero facer, porque é o cinismo que vemos, ou eu vexo hoxe na actualidade. Tía Patiño, eres unha pasada. Pero, aquí non, nas cousas estas que eu fago, a ti nunca te vou incluir. Nas cousas onde eu vou, non te vou chamar para que veñas. Aquí, eu fixen un traballo moi grande de soberanía. Bueno, espero que se entenda. E sobre do amor que me teñen preguntado, eu estaría encantada de ter atopado un home que quixese vivir como a mí. Que quixese, isto que eu chamo o universo Patiño, e compartilo, e que xa non fose o universo Patiño. Que fose o universo Patiño e Pepe Pérez, eu que sei. Sí? E que quixese ocupar o territorio comigo, que quixese estar en silencio comigo, e dicir tonterías comigo, porque eu, por exemplo, tamén son moi fanática da conversa absurda e da risa e todo máis. Dentro de pouco, habedesme de ver de paxareira. Sí, pero isto non o podo contar aínda. E a min tamén me gusta a cousa ridícula, absurda, divertida, e teño moito humor, e pareceme maravilloso. A min encantaríame ter atopado ese home, pero non o atopei.
o meu matrimonio non saiu ben, e despois do matrimonio, si que houve un momento que estaba pechada, e depois abrínme, cheguei a coñecer un home, e poderíamoslo reducir en o tipo non me quixo. Podémoslo reducir así. Gústame dicir iso, porque é bastante certo. E iso tampouco fala de quen eu son, ou polo menos non é negativo. Fala de que eu son unha inadaptada. E a mí gústame ser unha inadaptada. Estou aquí, pinto, racho o que pinto, ou fago o que me dá a gana, porque de feito busquei agora unhas láminas, e nas atopo, eu que sei. O mellor morro mañá e chega alguén e atopa algo e di, hoste, mira que pintou aí a patiño. Bueno, pois non o sei. Si que deixei de escribir, e teño un par de cadernos que comprei hai uns meses, pensando en recoller esta especie de reflexión random de pacotilla, case como unhas meditacións do Marco Aurelio, pero tampouco o fixe. E quero virar a vida, non é algo, non é que eu me rendín, nin é pesimismo. Todo o contrario. É toda a miña potencia vital e creadora e totalmente colocada en min. Eu non podo, que sempre mo din, non podo mudar o mundo. É certo. Tocoume vivir estes tempos. Non o podo mudar. Pero podo decidir como eu vivo no contexto que me tocou. E iso é maravilloso. É perfecto. E xa está. Se se entendiu, pois entendiuse. Se non se entendiu, pois xa me entendeu comigo. Como dicía o meu avó, como mellor se está só levándose ben. E eu fixen un grande esforzo por levarme ben comigo. Sí que teño ese punto de autorrecoñecemento. Son unha grande artista. E son unha tipa moi intelectual. Sí que o son. Teño unha capacidade de pensar, de unir ideas, e son moi curiosa. E adico moito tempo a estudar para nada. Para min. É para min. E aínda estou tamén buscando certa estabilidade laboral, que o contexto tampouco garante. E ao mellor non a atopo nunca. E tamén teño que vivir con esa incerteza, que esa sí que é fodida. A incerteza de que se me pasa algo, quizáis non hai protección social para min. E ainda así, renunciei a poder ocupar certa posición no laboral por pura inadaptación ao sistema. Que son moi, bueno, cada quen que penso que queira. Logo, ide admirar as disidencias de hai 100 anos. E non vexades a disidencia cando a tedes diante dos veciños. Problema voso. A min tanto me ten. Eu, diolo paje, estou ben. E o día que non estea, como dicía unha amiga miña, xa cruzaremos esa ponte cando cheguemos a ela.